Hermanos Sánchez Pontenova SL, tractores para todas las necesidades, compactos, seguros, potentes, económicos, trituradora Sego. Hermanos Sánchez, ofrecemos calidade e servizo. Onte falábamos da próxima foliada de San Xoán na Alameda de Chantada, pero tamén é tempo de ir pensando xa na quinta noite no Muiño, e nela xa están a traballar os seus impulsores. Este evento de música tradicional, que se celebrará o venres 7 de agosto no contorno do rehabilitado Muiño da Alameda, goza dunha boa acollida e pretende medrar aínda máis. Estivemos en contacto con grupos, pero grupos importantes, grupos vos. Cada vez queremos dar un pulo máis alto a esta quinta noite no Muiño. Eu xa, polo cantidad de xente, cada ano ven máis xente, pola cantidad de xente que temos, pareceme que merece a pena traballar por isto. Entonces, eu particularmente estive en contacto co grupo Madia Leva de Mosteiro en Pontevedra, que se seguides no Facebook, son estupendos, xa teñen disco publicado, CD neste caso, e tamén estou en contacto con un grupo da costa da zona de Pontevedra, que antes era Armeguín, me parece que se me chamando igual, e falo de músicos que tocaron con Carlos Núñez. Falarei tamén cas cantarías do Berbés, e algún grupo máis que vaya xurdindo. Queremos xuntar sobre 5 grupos. Nós, por suposto, os gaiteiros do convento, que veñen todos os anos a animar polas ruas do povo, e seguir aumentando o que é a noite no Muiño. O obxectivo de reunir os veciños da vila e os emigrados que retornan polas datas de verán, a velada no Muiño ten un claro componente de xuntanza, festa e recuperación da cultura tradicional. Este músico chantadino, integrante de varias agrupacións en Chantada, lembrounos o nacemento desta iniciativa. Isto surdiu a partir da Asociación de Veciños da Alameda, que fixeron un grupo, neste caso, que levamos xa uns cantos anos cantando, que son cantares do asma. Entonces, claro, ensaiamos para facer algo diferente, para recuperar os cantos tradicionales de toda Galiza, claro. Entón, ensaiamos para algo. Bueno, pois vamos a facer unha noite aproveitando que estamos tamén, como dixen antes, no Muiño, ensaiando no verán, pois unha noite no Muiño, o entorno é espectacular, ao lado do río, o Muiño temos que aproveitalo, invitamos aos grupos, empezamos o primeiro ano, cada ano vamos a máis. Sí, o ano pasado, a verdad que vimos que un montón de público, aparte o tempo nesas datas sempre acompaña. É unha maravilla, ademais, 8 de agosto, digo 7 de agosto, perdón, porque o ano pasado si fora o sábado. Este ano cambiámoslo por venres por circunstancias de que a xente o sábado descansa, o domingo ten para tal, circunstancias, sempre fixemos o venres, excepto o ano pasado. E este ano recuperamos o venres, o 7 de agosto. O tempo acompaña, a música gusta, esa clase de música gusta, e a xente ve o que se está facendo en toda Galicia no aspecto de música tradicional, que é do que se trata. E aquí en Chantada sempre houve tradición e parece que se mantén e se renova incluso. Mira, se hai tradición, que en Chantada existe o grupo de gaitas máis antigo de Galicia, que é os Barrios, no que me prezo de tocar. Entón, mira, se hai tradición, ven desde 1894, que se sepa. Entón, tradición musical hai, temos a banda, temos grupos de gaitas, temos grupos de pandereteiras, que se había, acorde máis pandereteiras de Mariz, que ahora son as searas. Aquí sempre houve tradición musical a esgalla.